boas, como estades? Que tal? Xa hai un pouquiño de fame, xa hai un pouco de ganas de cear? Pois estades no sitio indicado, sí, no A Voltas co Prato. Pero, antes de nada, por favor, se non nos seguides nas redes sociais, xa sabedes, @avoltascoprato, que en breves haberá sorpresiñas. Non dicimos nada máis. E agora sí que sí, sen máis dilación, imos dar paso aos protagonistas deste programa que son os nosos cociñeiros. Un forte aplauso para Xulio Mato e Begoña Vázquez. ¡Epa! Que tal? Fallaste. Xa por si, casi, Xa facía que non vos vía. Sí. Bueno, para a xente que está agora preguntándose que pasou con Cañotas, tranquilos. Tivemos milleiros de chamadas, milleiros de mensaxes preocupándose polo seu estado de saúde Hasta 112 chamou. despois de que onte Cañotas tivera un percance cunha pota de Begoña por meter as mans onde non sabe. Claro, non debía, que a culpa foi Pode ser dela. máis burro. Por que ten que meter as maus? Pero además vese na Cañotas. repetición, que vai despaciño Sí, hasta que sí. se queimou. Sí. É burro. Aparte, claro, non collo por onde Pero se non agarrou nunca unha tarteira, para que te vai botar a hora? Non ten práctica, el quere E na volva a aprender. agarrar. No. Pero tranquilidade nas casas, que non é por iso polo que falta hoxe. É por algo aínda máis sorprendente. Cañotas está facendo un exame de inglés. Inglés. Neste mesmo momento. De recuperación. Ten que vir cun 9,75 mínimo. Imaginades vos a Vai, Cañotas falando madriña. inglés? No. Imaginades a Cañotas falando inglés? No. O profesor tampouco. No, por eso. Por eso está agora Por eso repetindo. está repetindo. O fala moi ben e dixeron, tens que volver, que fixeche moi ben. Bueno, isto é Good luck, broma, Cañotas, good luck, We love you, Cañotas. We love you. The We love Lost you. from the River. We're waiting for you tomorrow. Veña, xa See you está. in September. Veña. Cociñaremos, non? Sí, Let's sí, go. claro, é o que vimos. Let's go. Pois imos ver que nos pide María Antonia da Coruña. Son María Antonia de Palavea, Concello da Coruña. Me gusta moito facer o peixe frito, pero só sei facelo con fariña e ovo. Me gustaría que esos cociñeiros me dixeran outras recetas. Saludos a miñas amigas de Palavea. Como el pescado, moviendo la colita de un lado al otro. A ver, vamos a ver para que lado. Eu nunca me entero. Se tú vas para Parecemos o Chiquili 4. eu se vas para Bueno, grandes éxitos do A Voltas co Prato que podedes ver no noso Spotify. Sí. As cancións do A Voltas co Prato se chama. Se vos gusta, pois seguídenos. Jaime, moi ben, Ireiche pedindo máis cousas. As que necesites. Peixe frito, nos pide María Antonia. Que rico, Peixe A mí frito. gusta moito. A mí encanta. encántame. Unha boa fritura é unha maravilla. De peixe Pero- así fresquiño. Pero ela di que fai sempre da mesma maneira. Eu penso que está un pouco aburrida e quere, pois, cousiñas novas. Que lle Para ofreces? eso estamos nós aquí. Iso espero. A ver se eres capaz de Pois para sorprendela. bailar. Veña, a ver, canta. Para bailar Mira, non. hoxe, en grandes frituras, mira aquí. Pero aí que tes aí? Vamos facer unha fritura tradicional, pero a lo bestia. Fariña, Explícate. ovo e pan relao, vale? Sí. Ata aí E vamos chego. facer un cachopo desto. Vale, bacallao. Bacallao fresco, vamos limpar un pouquiño e vamos rencher con queixo, tomate. Iso chegará para unha persoa, eso. Para unha persoa, se lle mete un primeiro bo, sí. Sí, sí. Entón vamos facer unha gran fritura, que é unha que aos dous nos gusta moito. Por qué? Porque quedan moi crocantes por fora e ten riño por dentro. E que lle vas meter? Que lle vas meter? Tomate, alfábega e queixo. Vamos facer un cachopo margarita. Cachopo margarita. Entón, isto Pois vou por un lado temos cachopo de bacallao e por outro lado, Begoña, Pois collí unha envidia criminal e vou facer tamén un cachopo, pero non tan grande. un cachopo fino. Máis delicado. Claro. Claro, come min, delicado. Entonces, vamos facer un cachopo de sargo. De sargo. Vámoslo limpar ben, vámoslo deixar sin a pel tamén. E prestas o sargo para iso, Préstase tamén? calcar peixe se che vai prestar. Sí. Solamente con que deixes así un pouquiño planiño para poderlo rencher por dentro xa nos vai valer. Depois vamos usar un pouquiño de queixo do país e un pouquiño de xamón. E vamos facer un rebozado un pouco diferente, porque vamos usar fariña de amêndoa e un pouquiño de flocos destes de millo. Que ben, dos cereais de Unha salsa super interesante e ainda me vou marcar unhas patacas doces fritas. Buah. Vou demasiado al tope, Boa, a cousa promete, Non sei se serei xentiña. capaz de facer todo, pero Eu creo que vámoslo temos que intentar. comezar. A cousa Sí, sí. promete e vamos a empezar con Begoña Vázquez, que eu quero ver esa super fritura con flocos de millo. Vamos alá. aló. Mira,
para mojar mi nariz. O primeiro que vamos a facer é preparar o peixe. Moi ben. Vale. Entón, temos o primeiro. Vamos a sacar as espiñas aquí. Vamos a sacar as barrigas. Con isto, podémoslo deixar aquí. E isto estaría moi guai para facer un caldiño. Podémoslo facer, vale? Jaime, Unha sopiña moitas de peixe. grazas, que non che deas gracias por este temazo. Nada. Sí, é verdad. Hai que ir ver a Juan Luis Guerra, A donde que ven veña? ven este verán. A donde? Ides ir na casa, boas as entradas, disque. Creo que ven a Cambados ou a Sanxenxo. Ai, que refrescade a memoria, na casa escribídenos. A Sanxenxo, pode ser? Que o ano Habrá pasado que ir chovera àquela. moitísimo e tiveran que suspender aí en pleno concerto, pois este ano está de volta. Cantaría de café, ojalá que llueva café en el campo. Cantar. Xa que se chovía. Tamén lle chovía a Bad Bunny na última noite. Choveulle. Eu dese non sei unha canción. Non sabes unha canción? Si... Nada. Titi me preguntó si tengo muchas Sí, novias. sí. Quen vas a ver? Sabe todo o mundo, sabe miña nai. A Bueno, ver, vamos a imos sacar ver. aquí as espiñas, vamos a sacar así despaciño. Isto vale. podes pedir a peixeira, non? Isto poderlle pedir a peixeira perfectamente. E o que vamos a cho facer aquí filetee. é abrir, así, vamos a ir abrindo despaciño, que cho filetee, claro, así, para poder renchelo despois, vale? Así, vamos a deixar uns filetiños ben feitiños. Moi ben. E a pel? A pel xa lla quitei. No, porque non Xulio creo emprego. que iba a empregar, me parece. Despois mirámolo. Bueno, na casa, que vos parecen estas receitas? Sabíades que se podía rebozar un sargo e máis con cereais de millo, flocos de millo? Pois chamádenos o 881 3655 36, que ademais xa sabedes que repartimos cartiños nunha pregunta moi sinxeliña e moi simpática tamén. E falas tú, no... Claro, por eso digo. Falas Eu tú no... máis compis, Sí, pero digo que falas tú no contestador. Ai, no contestador, sí, a miña melodiosa voz. Eu chamei outro día, a ver se me daban os 50 euros, sí. Teño algún amigo que ten chamado, confesarei, solo por escoitar a miña voz e rirse de min. Sí, home. Chamade. Non soimos todo, Iredes saindo pouco a pouco. Na casa non vos alporizar se non vos chamamos. Paciencia. Claro, é que hai moita xente que chama, Sodes moitísimos. Claro. Moitísimos. Así dá gusto tamén, ao ser tanta Bueno, xente. vista que ainda che queda un pouquiño. Quédame un pouco. Ainda non vamos ver o dos cereais, vou con Xulio, vale? Moi ben, perfecto. E así quitas espiñas. Imos con Xulio. Pois mira, Bueno, milanesa xa non é. xa non é. Iba a ser, pero xa non é. Mira, Cachopo. mira, eu teño aquí as ventrechas, vale? Que estas vamos a guardar, pois para calquera outra cosa. Podemos despiñalas de todo, quitamos e facemos un revolto, facemos para facer unha empanada, porque Sí, queiramos. isto reservámoslo. Vale, vamos a guardar o centro, ves que témolo así, estaba así, vale? Entón, vámoslo a abrir un pouco para Libro. facilitar a fritura. Mi madriña, pero isto xa come unha familia de 4. Sí. No, ou máis. Que boa ou cea, máis. É unha boa cea, mira. Entón, agora xa temos aquí. Ademais, os nenos, que ao mellor o peixe non lles chista tanto, Pois así vai chistar, xa verás. Mira, agora o que vamos a facer é, vamos a botar un chisquiño de sal. Sal, pimenta... Eso, No, Ti podes meter o que ti queiras pimenta, tamén. de momento non lla vamos botar. Agora vamos a deixar un poquinho con isto, despois xa vamos a proceder a todo o aderezo, vale? Vamos a deixar aí. Ala. Porque primeiro teño aquí un choiño que teño que adiantar. Pois aí, unha chea de material. Que teño un montón de material, mira que pasada de receita. Este home moi ben se apaña, Mira. Porque ten pouquinho sitio, pero él... Vale, mira, teño aquí unhas Sácalle patacas. rendemento. Isto sí que necesito facelo xa, porque senón non vai dar tempo. Vale. Mira, unhas patacas que están peladas, vale? Peladas daquela maneira, porque aquí me quedou un... Aí está. Repasiño. Entón, mira, con 2 pauciños, o que vamos a facer é poñelo no medio. Pero que Vale. vas facer? Espera, xa o verás. Mira, Que vamos a facer... misterio. Ponme aí un misterio, Jaime. Unhos cortes. Vamos a facer así uns cortes, que sean o máis regular posible, non como estou facendo eu, Vale, imos intentar que Que nos fai o palito? Que non cheguemos hasta baixo. Isto é para que? E ahora? Para que lle paso os pauciños? Para non chegar hasta Para que baixo. non rompa, E non? agora esta parte, como é un pouco máis difícil, o que facemos é, con cuidado, de non chegar a baixo. Vale? Entón, facemos de maneira que nos quede... Ajá. Bueno, E iso mira, que é? aí se foi. Que vas facer Unha flor? pataca, unha flor de Pero que pataca. flor? Ah, Unha flor de unha pataca, flor. mira, ves? Que non se dá casi separado. Vale, pois o que Claro. vamos a facer aquí é botar sal abundante, Que cousas vemos, neste mira, programa. sal por todos os lados, e vamos a deixar pois, unha horiña ou media hora. E o sal vale? para que é? O sal é para que bote a auga, o líquido todo que ten dentro, vale? A auga da pataca. É para que nos quede tenriña, o sea, blandiña, é para que nos abra que
unha hora despois, Maxia. maxia potasia, ves? Mira como está. E mira como está esta de dura. Agora e mira sí. como está esta de blandengue xa. Mira toda a auga, non sei se se ve na casa. A cantidad de auga que soltou. E iso é o almidón ou non ten nada que ver? Non sei auga. Auga só. que levará parte do almidón tamén. Entón, agora que vamos a facer? Con isto que vamos a facer é pegar unha lavada. Claro, para quitar o sal. Para quitar todo exceso de auga. E despois vamos a pasar por maicena. Por maicena ou almidón de pataca, o que teñamos, vale? Pois mira que cousa curiosa. Pois isto para rapaces tamén lle vai gustar, seguro. Home, que isto queda moi rico e moi divertido. Nós fixéramos a flor de cebola, pero de pataca non. Pois é o mesmo concepto, pero con pataca. Entón vamos a ir... Que está no noso libro. Mercadio, libro de receitas de voltas co prato. Mira, ahora... É un regalo. É que xa sei que che molesta isto, pero... Mira, ahora vimos pa aquí po fregadeiro e debaixo do grifo que facemos é lavar moi ben. Isto está pitando, Xulio? Ou é o de Begoña? É Begoña. É o de Begoña. Está Begoña peleando Está coa metendo a cociña. contraseña. Está lle poñendo pin. Vámonos poñendo xa aí, debaixo da auga, ves? E queda... Mira ahora como se separa de fácil. Bueno, pois isto creo que ten que ver a nosa convidada. Pois que veña, que Porque ainda me seguro queda que aquí vai unha alucinar. Pois a ver, xentiña da Coruña, de Palavea, arredores, que lles dea un fortísimo aplauso a María Antonia, a súa veciña da Coruña. Ven por aquí. Benvida. Que tal? Bien. Moi boas. Hola. É a tal? primeira vez que vas por aquí? Sí, no, es la segunda vez. Bueno. Pero no me tocó de estar aquí. Ah, é a primeira vez que ves a papar. Pois mira, ti contabas no vídeo que fas peixe frito. Sí, pero sempre no mismo. Sempre igual. Fariña e ovo. Claro. Pois mira o que te está facendo aquí, Xulio. Mira, aquí de momento, isto é unha pataquiña que é unha guarnición mira. que a cortamos e ahora, mira, pasámosla ben por fariña, por maicena e vámosla a botar aí co aceite frío, vale? Porque queremos que se nos vaya facendo poquinho a pouco. Pensei que era que tiñas medo que me queimara, como que está cañotas. aceite frío. No, Está menor, ti frío. considérate máis espabilada. Mira, é unha flor ou unha Oye, qué medusa. bonita. Unha medusa. ¿Y con que la cortaste? Con coitelo e con 2 palillos con cuidado para que non Pa que non- para que non chegue hasta o fondo. Sí, para que non... E puxo con sal para que solte auga Para e que este solte máis auga. brandiña. Claro, e que se nos separen Curioso, estes. Pues mira qué bonito. Aí está. E agora Entón, eso é ahora maicena. esto, este Y va a maicena, quedar de maravilla. que vai nos quedar aí sueltiña. Sí. Ala, eso xa o temos. Tes por aí. unha boa cea hoxe, Mira, ahora unha vou boa explicar merendola. o peixe porque teño que correr que senón non me dá tempo. Veña, Ya, Mira, vouche facer un filete de bacallao. muy bien. achégate se caes máis para allá. Sí, Ti estás achégate. aí. Jalecito, Que non che quero No, topar. achégate aí, Ven que para aquí. non- Ven para Mira. aquí. Ahora vamos a aderezalo isto, vale? Mira, temos o noso filete. Vamos coller un tomatiño, Pinta ben de momento. unhos trociños de tomate, non moitísimo tampouco, porque senón vainos ser moito máis difícil de rebozar, vale? Os tomates xa é nesta Eso. época. Mira, xa hai Son tomates, encarnadiños, sí, xa hai tomates bons, Xa saben. Pinta Xa os hai. maravilla, Mira, vamos a metémolo contra o centro, vale? Sí, sí. Entón, agora, o que vamos a facer é o que che decía, vamos a aderezar este tomate, collemos un poquinho de sal. O peixe xa estaba salgado de antes, porque sempre me gusta salgar un poquinho antes. Vamos a meter queixo. Gusta o queixo? Sí. A Pues mí mira, me gusta todo, son vamos a meter de bon queixo. dente. Que che parece? Una maravilla. Querías Vamos a ideas? meter. Aquí tes ideas, Vamos a eh? meter tamén... Ai, isto teño que... Bueno, pois deixamos che aí que Mira, vou ir remates. quentando aceite. Que che falta Nada, agora? mira, vou Alfábega, poñer unhas non? folliñas de alfábega e xa vou empezar a rebozar. Fariña, ovo e pan relao. Moi ben. Vale, Vale. un rebozado tradicional, pero en grande. Ya. Que vai nos dar un poquinho máis de chollo, pero vai quedar moi ben, xa verás. Pois ven comigo, María Antonia, vamos mentras a xunto Begoña, parece, che, ven por aquí. Sí. Boas, ben vida. A ver, hola, guapa. A ver, vamos alá. Ven. Esta, pensando con esta máquina que me trae por o camiño da amargura sempre. Estas cosas modernas. Tes tamén inducción ou con gas? No, es Vitro. Vitro, sí. Eu tamén teño vitro, pero No tamén... tengo esta, tengo la vitro. Y si pones 2 potas grandes ya se fastidió la Sí, cosa. Sí. esta Hombre. tecnoloxía. Se ao final imos volver á cociña de ferro, xa verás. Y sabe mejor la comida. Ah, está... A ver, hai que dar tempo tamén. Bueno, Tes que eu cargar a teño leña. algo, pero por aquí. máis delicado, máis pequeniño. Sí, neste caso fixeno con sargo. Ah. Vale, ves que desespiñei Sí, no sí, todo, sí, sí. limpei no ben limpiño, e teño agora recheo salpimenteino, puxeño un pouquiño de aceite por debaixo ao plato para que se me Ok, despegue sí, ben para ben. facer despois o cachopo. E o que vou facer agora é botarlle o Queixo. queixo do país. Así, Cachopo, cachopo. aí, Cachopín. cachopín pequenín. Cachopín. Este podía ser xa a milanesa. Xulio Cachopo podía ser milanesa este. No, Máis a pequeno. milanesa vai é só Sin rebozado. recheo, sin recheo. Sin recheo, e a milanesa sempre leva no pan relado un pouco de
de queixo parmesano. Ai, sí. Sí, sí, é obligatorio. Cantas comín eu que non levaban nada, e máis o nome tiño Pero nome. tiña un nombre. Vamos a abrir un chisquiño máis que me quedou así un Un pouquiño. pouco gordete. Sí, entón despois tarda un poquinho máis en freírse, pero bueno, queda tamén moi xugoso. E o que facemos é tapar ben esa parte. E aquí faltanos este cachiño de aquí. Temos que tapar ben o queixo, porque se non tapamos ben o queixo, despois ábresenos todo. Bego, eso de botar de xamón é como tamén se lle fai castroitas, Claro, non? sí, Quero sí. dicir, que xa é algo Además, que isto- se fai moito nas casas, meterlle a troitiña e tal. O bo que ten isto é que, por exemplo, gustanos outro peixe, usamos outro peixe. Gustanos outro recheo, unha cecina, que dalle de maravilla. Outra cousa, uns pementos, un tomate, o que fai Xulio, perfectamente. Podémoslo rencher do que nos dé a gana. De Así. atún, e faz peixe recheo de peixe. Tamén, perfectamente. Entonces, agora, o que vou facer é... vouche acompañar dunhas... Que non me vais a cacharra? Vouche acompañar dunha axuda de pataca Xulio. doce, non. Dunha pataca doce, que é como o boniato. Sí. O que vou facer é unhas tiras de finiñas que cortei Con la... sí. co pelador. E despois unha salsiña e unha salsa tártara, non sei se che gusta. Co pepinillo. A mí me gusta todo. De dente, é como a min. Unas cosas me gustan máis que outras. E destas dúas, calche vai máis o ollo? A de Xulio ou a de Bego? Las dos. Para mí están bien. Sargo ou bacallao? Me da igual, me gusta todo Imo- el peixe. Imolo ter complicado logo, Pois Me gusta todo el vas ter que probar. As dúas. De momento, vou-te mandar a pensar. A pensar. Ali ao público, Ao a cadeira de público. sufridores. Vale. E xa a ver despois ao final quen gaña. Eso, vale. moi Pois ben. veña, un aplauso para María Antonia. Chao. Tedes medo a fritir? Vedes a tixola e danvos arrepíos? Pois tranquilos todos e escoitados os nosos consellos que xa nos ides dar as grazas. Un peixe frito, como mandan os libros, ten que quedar crocante e dourado por fora e zumarento por dentro. Pero como se chega a iso? Para empezar, ten que ser fresco, porque se rebozas un zapato, segue sendo un zapato. Os amigos andaluces, que disto saben bastante, empregan mesturas de fariña, principalmente trigo e garabanzo, e conseguen un resultado sutil e sabedeiro. Así que sí, probade con millo, arroz ou lentella, por exemplo. Todas achegan o seu aquel especial ás frituras. E con que fritimos? Sobre o aceite non hai acordo, todo depende. Pode ser de oliva ou xirasol, segundo o sabor que lle queirades poñer. Pois nós hoxe damos vos dúas recomendacións maravillosas aos nosos cociñeiros, poñedes a prova e sede felices. Xa sabedes, @voltascoprato, poñeremos as receitiñas para que vos provedes na casa e nos digades que vos parece. Imos con Xulio Mato, a ver como vai ese bacallao. Bueno, pues o bacallao xa pasou por fariña, ves que ainda ten algún resto por aí, vale? Vale. Non é tarea fácil, Recordamos, bacallao recheo de tomate, mozzarella, alfábega e agora estamos empanando. Agora estamos empanando. Mi madriña, Escurrimos como vache facer falta escurrimos unha- como poidamos. E aí vai. Que loucura, que loucura. Mirade na casa. Non é fácil, Isto podía Non é das fa- festas, non non é estades en fácil. festas. Non é fácil, ao contrario, é difícil. Non ides estar en festas, Xulio Sí, Mato. claro, é verdad. Pois Este podía fin de das semana, festas. festas en Saides, grandes festas. En honor a San Juan Bautista. Xulio Mato vai facer cachorros Grandes de festas en bacallao. Saides. Esperámosvos a todos, Iremoslo recordando esta semana. Ahora vamos a ver cómo llevamos Chegará. a... No, eu quero ver como lle dá a volta, eu estou interesado. Ahí está. Ostra, ole! Bravo. Aplauso. Non é fácil, Ahora o peor vai ser Begoña botalo ali. No, é que te quero Por ver. favor. Juan, Sí, botache unha mau. carretillo Que me elevador, conta aquí por Juan. este lado? Te me conta Espera, agora, Chino. espera. Está cousa complicada, espera. Non é fácil, No, non é Tensión fácil. máxima. Cuidado co aceite, Sí, Vamos, cuidado. estamos... Cociña en tempo real, na televisión de Solta. Galicia. Bacallao, cachopo xigante de bacallao. Cuidado, ¡He conseguido! Sí, bueno, Un hai que sacarlo aí, aplauso. Espectáculo. frito, ver. Espectáculo. Cociña espectáculo. Xulio Mato, A ver o que sae de aí. xa che caía a gotiña de suor, No, ainda a teño toda, enteiriña. Que pasará? Quedade hasta o final, xa veredes. Por onde íamos? Mira, ahora vamos. O que temos é... E agora que? Primeiro Tens moita plancha, prender outra vez, sí. Teño que prender outra vez a cociña que apaguei. Vale. Queres que vaya con Bego? No, bueno, Mientras ti como te- queiras. mientras te Ti recompós. donde estés máis a gusto. Eu estou a gusto cos dous. Veña, Xa vou sei, con va. Bego un momento, que está aí, xa está facendo cousas. A la milanesa.
casa. Aí vou. A ver, O meu é máis fácil. No, o meu é máis fácil. outra que necesita un traxe de augas para usar Non fai cociñar. falta. Aquí está máis sinxelo. Lémbrame que era o rebozado. Mira, o rebozado, moi sinxelo. Neste caso eu usei fariña de améndoa. Primeiro ben. fariña de améndoa, depois ovo e despois flocos de millo. Neste Moi é o ben, desayuno. desados do almorzo. Sí, porque además o peixe frito necesita moi pouquiño tempo. No meu caso, Sí, no meu necesito no dele 15 necesita días. un pouco máis de tempo. Ou seja, que Entón agora podemos, vamos a meter xa. podemos almorzar Aí. flocos de millo e cear flocos de millo. Perfectamente. Isto ademais por rapaces que ao mellor que che costa máis darlle pescado ou así. Claro. Queda super guai. E o Además ace- podelos poñer a machacar eles o... E o os- aceite, O aceite no meu caso é de xirasol. Vale. para as frituras é mellor sempre. Para as frituras, sí, eu uso sempre de xirasol para o tema da fritura. Se dicíamos que non hai acordo. No. Bueno, depende, a ver, o huevo frito con aceite de oliva. Vale. Vale, Pero bueno, tamén. para gran fritura, subiche máis de temperatura, sabes? Non Na sei. casa que opinades? Chamade, escribídenos, dádenos a vosa Ollo subir un opinión. pouquiño a temperatura E aquí. vide, E chamádenos. e chamádenos. E aquí que? Que aquí teño esta era a as pataca doce, pataquiñas doces. que as cortaches en tiras. Cortei nas en tiras co cortador de... Co operador este que temos na Sí, casa de de pelar patacas. patacas. Parecíanme pementos. Parecen, pero non son, Mira que bonitos quedan. Sí. Sí, mira. Pues, así quedan crujientiñas. Sabes, tamén para cambiar un pouco, non solamente pataca frita, sabes? Pois isto vai de maravilla, Moi ben. Mira, Espectáculo. mira, aí vai. Espectáculo. Oh, que chulo. Unha Lista. fermosa cor dourada. Vamos a sacar isto, vamos facer a salsiña. Vale, que neste caso vamos facer unha salsa tártara co peixe, quedalle Sí? espectacular. Sí, xa verás. Moi ben. Pero déixeme sacar isto. Boto estes. Vas moi ben. A ti non te queimo. Non te Vas moi preocupes. ben. Ei, que se bota fora. Xa vou intentar non tocar para non me queimar. Ostras, pois... Xa tiña que armala. Ah, pero que por foi iso? Foi porque botei moito... É igual, non lle pasa nada. E agora, podes axudar, trae No, algo. non Ai, traigas Dios nada. mío. Non pasa nada. Que pasa? Papel. Nada, botouse o aceite. Televisión en tempo real, pasan estas cousas. Listo, Ah, listo. Xa está. bueno, na casa tamén pasa, non? Pois nas cociñas dá voltas co prato mesmo. Ala, Listo. xa está pa outra. Moito aceite no cazo. Que eu frito sempre en sartén. Xa está, vamos alá. Veña, que tocaba agora? Que toca ahora? Vamos facer a salsa tártara. Mira. Vamos a vaciar este bol. Salsa tártara que leva maionesa e a base un Maionesa pouco, é a non? base, neste caso témola xa feita. Vale. Un ovo cocido. Entonces, vamos a engadir a maionesa. Vale, e agora temos alcapar, Sí. aí. Isto por os bocatas tamén queda divino, Isto non? queda espectacular, está super rico. rico. E agora no verán? É unha das salsas que se lle poñía sempre o salmón afumado. Aí vai, un pepinillo. Cogombriños. Cogombriños, Que onte aprendeche, non é? Xa me fixei, moi ben. Sí, ando a tope, É unha cousa... Como estará Cañotas no examen de inglés? Buah. Nos estamos aquí co galego, pero como estará Estará co Cañotas? speaking. Está co speaking ou co listening. A ver, cogombriños... Eu que tiña hoxe preparada unha pota aquí debaixo para correr detrás del. Tiña unha pota, a pota donte tiña aquí debaixo preparada para Pois correr gárdalle detrás pa del. mañán, gárdalle pa Sí, mañán. sí. Mira, un pouquiño de mostaza. Bueno, lembramos que esta salsa é o ingrediente segredo de Xulio, para gañar Sí. moitas veces. Cando Xulio mete salsa tártara, Que convidada namorada, convidada namorada. Mira, sabes por qué? Por mira, díxome antes. Vas facer salsa tártara. Mira, que eres lambona, Que máis dixen? Que vas facer salsa tártara? Ya. No, eso non é un insulto, home. Vale, que máis que estás botando agora, que me perdín? Un pouquiño de aceituna. Vale. Oliva. Un pouquiño de aceite de oliva. Un pouquiño de pimenta. Pimenta. Un pouquiño de sal. E faltanos o ovo cocido. Falta o cocido e xa está. E un chasquiño de cebola. Mesturar todo, non? Exacto. Vale, pois vou con Xulio, vale? Perfecto. Mentre rematas isto. Imos con Xulio Mato. Eu necesito axuda de Bego para sacar isto de aquí. Vou.
Deixame pelar o ovo. A ver, mira, vamos a facer unha que cousa. precisas? Como non lle podemos dar a volta ben, mira, xa está doradiño, ves? Quero escurrir. Porque vai romper, vámonos escorrir. Uf, atentos, atentos, tensión, Jaime, tensión. Ai, Necesito, mira, xa que Bego está liada aí. mira, chega a estar aquí cañotas. Mira, Sí, vou, axudo, E xa estaba con queimado. estes dous que non se escurra o peixe, por favor. Podemos axudar, que me sinto inútil. Aí está. Na casa. Atentos na casa, tensión máxima, estamos con aceite ultra quente, un cachopo xigante de Di como diste. O aceite bacallao. está ultra O quente. aceite está moi quente. Vale, entón ahora que vamos a hacer? Estamos Esto retiramos. o cachopo de Toma, bacallao. deixo xa? Sí, por favor. A guerra do bacallao. Entón ahora que? Pois ahora vamos a dar a volta Equipo como de se fora investigación do unha bacallao. tortilla. Pois non- Veña, damos a volta. Ai, foi entre felicidade e no. Pero bueno, Bueno. é moi fácil. Isto é como cando se che queima o pan de molde. Rascámoslle un pouquiño. Sabes, pouco xa está. sabes o que é? Que é tan grande, Xulio, que vamos poder coller o cacho que queiramos, porque Sí. isto todo non lo vai a Pero mira, comer. está cociñadiño, está guai, Como panón, queimouse a piel. Por eso lle deixei a piel. Está crocante. Jaime, que pasa? E o resto todo que está ben, solo nos fijamos nesto? Bueno, por dentro veselle ben, veselle Sí, está moi ben, non entón. está queimado. No. E a O meu tamén pataca... foi un pouco a chamuscarse. Pero os puntos ya non se entera nadie. Imos pedir un Que pasa, aplauso para Begoña? Xulio, Que un pasa, aplauso Begoña? para Xulio, home, que hai que Era moi arriscar difícil, para gañar. Que se me chamuscou a min tamén, pero eu... Era moi difícil. Moi ben, Ahora xa Xulio. podemos ir cortando. Parece unha tortilla queimada. A ver se va a suspender inglés ti tamén. Eu xa non vou porque... Vale, e agora, pues, con cuidado, hai que sacar de aquí, A ver. para que se vexa. Espera, que se me Ui, a corta, ver si sai, a ver si sai. Atentos, Xaime. Sí. Hoxe fagoche traballar, Jaime? Ahí Atentos, atentos. Ahí está. Vamos a ver se hai desprendemento de bacallao. No, que hai desprendemento de queixo. Mozzarella. Claro, a mozzarella que lle metemos dentro, e mira que tachán, Veña. e decoramos con... Esa. Moi ben. Mozzarella, tomate, alfábega. Mira, Pues moi parece... ben. Ten mellor aspecto aquí do que se ve na casa, Recende, Vale. recende ben. Mira, Vou ahora con vamos a Bego. limpar aquí, ahora que vamos a facer é... Ah, No, un preparadillo para esas pataquitas. hai que ver ¿vale? as pataquiñas. Vale, vale. Pois a ver se me dá tempo. Sí, Imos ó. con Bego. Con Bego. Comigo papá Xa non estou música ben, romántica. xa estou listo. Xa está. Xa... Estás encantada porque xa pasaches o momento de nervios. Sí, xa o pasei. Xa está, queimei un pouco de boniato para non bordar estas contas con Dino. Por eso me recendía a miña chamusquina, pensaba que era Xulio. No, era porque foi a Xulio a axudarlle. E queimouse mo boniato aquí. Ao final é culpa miña igual. Sempre. Lembramos na casa que isto que parece unha milanesa é Sí. sargo. É sargo. E vou no trasladar ahora mismo para esta tabla maravillosa. Moi ben. Rebozado de cereais de millo, de almorzo. E amendua, o sea que... E farinha de amêndoa. Apto para celíacos. Moi ben. Jo, con razón tas un restaurante, Mira, ahora temos a salsiña aquí, biches. Moi ben. Que ben queda. Divino. Pois E isto ahora xa está. vou coller unha erva do carromático Vale. para plantarlle aí e teño todo listo. Vale, pois deixamos aí rematando e imos con a nosa Feito. convidada. Cambiaría o parecer a María Antonia. Dádeme un aplauso, por favor. Oye, que tiadiños sodes, así da gusto. Que tal, amiga? Muy bien, muy contenta. Que te están parecendo as receitas? Muy buenas, sí. Pero telas que facer, Despois na casa tens que intentar facelas. Para mí sola. No me Convídasme a pongo min. hacer eso. Oh, os veciños, os de sí, Palavea, a los de convidas, os de Palavea. Palavea. A Álvaro, que che grabou o vídeo. Ay, bueno, eso mandamos sí, un bico. sí. Quería una foto de esas. Despois ¿ves? facémosche Vale. unha foto. Mira, estamos vendo na casa os dous tremendos pratos que fixeron fixeron. hoxe Xulio Sí. e Begoña, con Sí. risco tensión, pero van a estarche ben Bueno, vos. porque es muy poco tiempo para hacer Claro, eso, claro. lembramos que Pero son muy dous bien. super cachopos de Sí. peixe Sí, frito. sí. Un é bacallao e Bueno, outro viéndolo no parece sargo. peixe. Ves? É que é un, como digo, un trampantojo, un trampantollo, para meterlle aos nenos. Para que coman. el Vente peixe. comigo, vente Vamos, comigo. Imos vamos. ver que fai Xulio. A ver, vamos. Que creo que xa está chegando o momento de sair de dúbidas. Xulio, A ver, vamos. imos en de Xulio. A ver, Xulio, ¿qué fas?
Paseino fatal, Hombre. Paseino fatal para sacalo, pero mira, ahora xa recompuxen un pouquiño, bueno, máis ou menos. Está bien. Quitei un pouco de aquí, tapei un pouco por alá, ¿Sabes unha lo que? chamorada Tienes que miña. hacerlo en la mitad. Claro, pero para que no te- a mí a jefa Pero a nas díxome- gustanos, a jefa sabes, díxome, que a lo grande. díxome, a lo grande, A lo grande. como se estiéramos, Ay, mira la patata. Mira. mira a patata que bonita Chula, queda. Sí. Entón, ahora que vamos a hacer? Vamos. Parece máis que unha flor unha mazaroca. Bueno, Porque é a galega. Sí. Sabes, a galega, unha mazaroca de Está millo. muy bien, ¿eh? mira, Moi e ahora chulo. que vamos a hacer? Temos aquí un poquinho, bueno, un poquinho de sal, Perejil. sempre para a pataca, Que os parecerá a casa? un poquinho de verde. Muy bien. Mira qué bonito. Vamos a está. botar verde en 2 veces, mira. Xa temos fame, Queixo en pó, A ver, corres. Xa é hora de comer. é hora de comer. Hora de De cear. cenar. De merendar. E aí está. Ala. Entón temos o peixiño, plantamos E as agora Mari patacas. Carmen telo que comer, e María Antonia telo que comer todo. Todo, Aquí non pode quedar nada. Mira, podemos botar unha Ata que non me nevadiña canse. Eso me así. llena para 3 días. Aquí vamos a disimular un pouco queimado tamén, vale? Ya. Non, home, non. Merecerá un aplauso este home, non? Sí. Un aplauso por Moitas Xulio gracias. Mato. Moitas gracias. Fantástico, como Muy sempre. bien. Imos agora con Bego, María Antonia. Vente comigo, bien, imos a vamos Bego. pa aquí. Imos a Begoña. Vamos a Begoña. A ver, Bueno. mira que cousa Mira qué máis bonita, delicada, Mira qué Ahí cosa vai. bonita hizo. Mira para ahí. Mira, aí vai. Eh? Mira, Temos as dúas aquí Galicias. temos o queixo. A Galicia. Aí vai. Queixo Sargo do con país. xamón curado, queixo do O sargo. país. E aí vai, que se me desmonta. Eu me trocoitar así. Cuidado. Aí vai, Eu me non te trocoitar cortes así. agora, que están ben afiados. No, xa os Que non é trenei. como os da miña casa, que non Aí. cortan. Aí, un perexil. Apto para celíacos, tamén. Aí É con tamén. cereais de millo. Anda. Ven que te pillo. Millo e Millo e como amêndoa. dijo? É a fariña de amêndoa. Ah, Pedimoslle un aplauso. sí. Un aplauso para Begoña Vázquez. Te toca probar. Oh, Vente comigo, mira, ponte aí onde están os cubertos, aí na mesa, que toca xa saber no os doy, o veredicto final. María Antonia di No les doy, no. que ela non lle dá aos veciños, todo para ela. Ela veu pedindo receitas distintas de peixe frito e pasou o que pasou, pasou de todo. Temos unha receita de fartura e unha receita de finura, Sí. pero as dúas deliciosas que podedes facer sí. na casa. A ver onde as Bueno, ponemos. dispoñemos, isto xa non chegou ao sitio, Espera, rapaz. poñemos así. Mira. Como queiras, te mandas ti. Aí. Espera. Sí, chef. Aí, Aí chef, un pouco aí. para aí. Pero temos moitas festas este brao, se vos gusta Mima. o peixe, hai tamén moitas festas do patrón, hai que sorprender á familia. Están as festas de Saídres Está este todo sábado. Festas muy dos Aíres, bien. este fin de Pinta semana. de maravilla. Vai llegando María Antonia que A ver, non vamos a chegamos. probar. Vamos a probar. María Antonia disponse a probar. Vai primeiro coa elaboración de Xulio. Un bacallao. E temos chamada. Quen chama? ¿Quién chama? Hola. Javier, Hola, Javier, de onde chamas? pues chamo de Alemania. Carai. Ostras, de Alemania. E vesnos aí? Pues aquí traballando. Jo, que alegría! Un saudiño aproveitamos para mandar a toda a xente que nos ve desde Galicia exterior. En Alemania hai moitos. Alemania, Un saudiño e un bico. Yo también estuve en Alemania. Mira, María Antonia, a nosa convidada tamén estuvo en Estuve Alemania. 5 años. 5 anos. Vale, estás listo? Imos a facer a pregunta de concurso. Subida a pregunta, compañeros, aí está. Atento, Que ingrediente non se usa nun rebozado, vale? A, ovo, B, fariña ou C, chocolate. Pues chocolate. Moi ben. Perfecto, resolvemos, por suposto, chocolate. 50 euriños que se van para Alemania. Muy bien. Muy bien. Un ¿Puedo mandar un bicazo. saludo? Un bicazo. Sí, Sí, manda. Pues nada, quería saludar aos cociñeiros que me encantan. Despois Moitas a miña gracias. muller Cristina, a miña filla Sara e Uxía. Están aí- O pueblo de Beluso, bueu. Ah, Beluso, bueu, que praias, Sí, boas, Tuve unha obra pasado. Cando veñas, vente por aquí, A Moi ben. vernos, vale? Apuntamos, Muy bien, Un graciñas. bicazo, gracias. Chao, gracias. Outro, chao, Hasta chao. logo, chao. Estamos- Cociñeiros, chegou o vamos a momento. probar. Chegou o momento. Que Parabéns aos nervios. dous, super Espera, receitas, que- super Eu ainda estou diversión. suando, Sí, non me extraña, María Estou Antonia suando. está, Non me extraña. eu creo que está repetindo María Antonia. María Antonia, probache os dous? Sí. Pois, Me gustan los dos. espérate un momento, déxame facerche a pregunta. Tensión, Jaime. María Antonia da Coruña, despois de probar as dúas elaboracións, que engaña hoxe o a voltas co prato, Xulio ou Begoña?
Begoña. Begoña Vázquez, tú sabes. Segundo día consecutivo levamos con Begoña gañando. Que pasará mañá, gañará Xulio, que máis dá se gañamos todos con estas maravillosas receitas. Coídense moito, cociñen moito na casa e vémonos mañá con máis cociña, sabor, humor e color. E con cañotas. Chao. Tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna.